Cancelleiras, señor don Diego Torres, amigo Carlos Otero, alcalde desta fermosa vila. Para o Consello da Cultura Galega é unha satisfacción poder estar neste acto, porque o Consello da Cultura Galega desde sempre defendeu que a ciencia era unha parte indisoluble da nosa cultura. E, por lo tanto, desde sempre tentou demostralo, por exemplo, co seu álbum da ciencia, onde están recollidas, creo que de unha maneira casi exhaustiva, as biografías dos principais científicos galegos. Evidentemente, entre elas está a do noso homenaxeado, que a poden consultar cando queiran. Ben, de todas maneiras, isto que é un pouco a xustificación de por que un representante do Consello da Cultura Galega debe e quere estar neste acto, dame entrada ao que quero dicir sobre o homenaxeado. E vou empezar a falar del traendo a outro científico galego importante que este ano está dedicado a él, Domingo Fontán, que é case veciño desta piparra, porque naceu en Portela do Conde, en Portas, non? E, por lo tanto, de alguma maneira estamos falando de alguén que pertenece un pouco a esta contorna. E vou traelo por dúas razóns. A primeira, porque foi un personaxe que desde toda a súa vida valorou a sanidade que se derivaba dos balnearios. Foi un asiduo dos baños de Galicia, concretamente destas termas de Cuntis. De feito, morreu aquí nas termas de Cuntis o 24 de outubro de 1866 dunha cistite aguda. Pois ben, este personaxe que de alguma maneira valoraba e valorou a súa práctica a balneoterapia era tamén un personaxe en certa maneira contradictorio, vehemente, contradictorio, que paradóxicamente nese mesmo día, o 24 de outubro, pero 29 anos antes, nas Cortes Españolas, representando a Pontevedra, decía o seguinte: he dicho, y ahora repito, que los médicos directores de balneario son una plaga para este país. Por esta razón, la Diputación de Galicia hizo perfectísimamente en la época pasada en echar abajo todo esto y no dar un maravedí. Esta intervención, vamos a llamarle muy negativa, do vehemente Fontán, merecía unha explicación. Por qué? Por que protestaba en 1837 polos médicos de balneario? Pois podemos atopar un poquinho máis adiante, porque decía: en Galicia todavía están estos baños por analizar, porque non se coñecía todavía as propiedades das augas, e a él era porque me parecía que eran inútiles os médicos balnearios, porque non conseguían dar ese paso decisivo desde o punto de vista científico. Sin embargo, como lle pasou moitas veces, Fontán estaba trabucado, porque 2 meses antes dese mismo ano e dese mismo día, en Santiago, o 2 de agosto concretamente, Antonio Casares Rodríguez, diante da Sociedade Económica de Amigos del País, leía a seguinte memoria: análisis de las aguas minerales de Caldas de Reyes y Caldas Cuntis con la enumeración de sus principales virtudes. É dicir, que cando despotricaba Fontán contra os médicos de balnearios, xa había 2 meses que tiñamos feitos unhos análisis modélicos, probablemente unha referencia única en España de como eran os análisis químicos por don Antonio Casares. E que ten que ver isto con o noso homenaxeado? Pois ten que ver moito, porque a orixe destes análisis, o por que se fixeron estes análisis, foi porque Fernández Mariño lle pediu. E dixo: necesito ter uns análisis actuais, teño uns análisis químicos, que a nova química que se estaba creando nese momento. E acudiu a Antonio Casares, que era un mozo farmacéutico naquel momento, e foi quen realmente fixo estas análisis. Por lo tanto, o executor dos análisis foi Casares, pero o inspirador, sin duda, foi Fernández Mariño. E se rastexamos un pouco na vida de Fernández Mariño, veremos que xa levaba 10, 12 anos ao cargo dos balnearios de Cuntis e de Caldas, que tiña un interese especial
en que as augas foran analizadas, foran coñecidas, porque sabía que as propiedades que se lle atribuían só podían estar xustificadas por dúas vías. Unha, había, vamos a chamarlle médica, que evidentemente había curacións, pero sobre todo a outra, a preventiva, que as análisis estaban dicindo que tiñan unhas propiedades que xustificaban todo o seu papel. E isto, Fernández Mariño o viviu sempre. Incluso intentou, cos seus medios e cos seus coñecementos, facer as análisis das augas de Caldas e as augas de Cuntis. Por exemplo, no ano 1928, temos un escrito de Fernández Mariño onde di que utilizando os medios que están a súa alcance, as evaporacións, algún tipo de análisis, etc., consigue demostrar que nas augas, por exemplo, de Caldas, neste caso concreto, pero nas de Cuntis pasaría outro tanto, hai sustancias gasosas, 8 granos de sustancias salinas fixas magnesianas en combinación con los ácidos muriáticos, es decir, o ácido clorhídrico y sulfúrico, y una cantidad indeterminada de la sustancia vegeto-animal dicha, perteneciendo por consiguiente a las clases de salinos sulfurosas, que es la segunda y tercera de célebre por Croix. Por lo tanto, él intentou, operou coas súas posibilidades o coñecemento destas augas, pero tamén ele era un home científicamente correcto e, polo tanto, honrado, e sabía que había outros métodos moito mellores, moito máis exixentes, como eran os derivados da química de Lavoisier, que xa empezaban a ser unha realidade na facultad ou no Colexio de Farmacia de Santiago. Ele dixo, eu non teño todos os medios no meu alcance, eu teño que buscar alguén que vos faga. Por lo tanto, tiña xa unha preocupación moi importante, pero ao mesmo tempo sabía que el non podía levar isto adiante. A min, porque é basicamente onde quero centrar un pouco a miña intervención, quero, de alguma maneira, destacar a importancia que tivo os análisis das augas, e concretamente das augas medicinais, na historia da química, porque a través delas se pode ver como foi adiantando esta especialidade fundamental. É fundamental, por exemplo, no século XIX. Podemos dicir que o século XIX é o século da química, porque todos os seus aplicacións fixéronse realidade nesta época, pero en esta química podemos seguir pouco a pouco os seus adiantos a través das análisis das augas. E así, por exemplo, cando miramos como eran as análisis antes do cambio fundamental que houve con Lavoisier, miramos como se describían, por exemplo, a finais do século XVII, no espejo cristalino de las aguas de Alfonso Limón, como se describían, por exemplo, as augas de Caldas, as de Cuntis tamén, pero estas quizás estén un poquito máis detalladas. Decíase desta maneira: el sabor de dichas aguas es insípido, el olor es de azufre bastante intenso, no se conocen las paredes de dicho baño ni en las aguas graso alguno considerable. Solo se reconocen por las mañanas sobre dichas aguas unas telicas sutiles, como telas de araña, y por este tiempo sale mucho vapor de dichas aguas a manera de humo. Como poden ver, era unha descripción puramente cualitativa. Non había ningún instrumento, non había ninguna cuantificación, non había ningún método, digamos, científico, como podían ser os derivados da química de Boyle, que se pudieran aplicar para estas mesmas aguas. Pois ben, uns cantos anos máis tarde, casi 70 anos máis tarde, Gómez Bedolla, que era un catedrático de Medicina de Santiago e que escribiu unha Historia Universal de las Fuentes Minerales de España de 1764, acudiu o boticario de Caldas de Reis, Benito Castro, que xa tiña uns coñecimentos relativamente importantes no seu momento de química, e lle pediu que se analizara. Xa 70 anos despois da análise que les acabo de comentar, a que recolle nesta Historia Universal di o seguinte: la sal no fermenta con el espíritu de nitro, ni con el vitriol, ni menos con el zumo de limón. No cuaxa la leche, pero con licor de tártaro levanta algo de efervescencia. Mezclada con el cocimiento de agallas, lo vuelve rojo. Poden ver que aquí xa están utilizando reactivos, xa non é unha descripción meramente cualitativa como era o caso anterior, xa estamos dando un paso importante desde o punto de vista científico. Unos reactivos, digamos, rudimentarios,
non había outros mellores neste momento, pero que nos están definindo xa unha serie de cualidades importantes destas augas desde o punto de vista químico. Pois ben, o paso fundamental, o paso decisivo, deuse que a química pneumática de Lavoisier a finais do século XVIII. Lavoisier, que foi guillotinado polos revolucionarios franceses, pero que foi o home que de alguma maneira cambiou a química totalmente. Se ustedes miran como era un laboratorio antes de Lavoisier, verán que había alambiques, retortas, morteiros, muflas, algo que de alguma maneira nos remite á Idade Media. Prácticamente non había gran diferencia nestes laboratorios. Despois de Lavoisier, se teñen diante un laboratorio de química, un laboratorio de farmacia, por exemplo, verán xa moito frasco de vidrio, verán xa medidas cuantitativas, verán gasimetrías, verán volumetrías, verán gravimetrías. Algo que nos emparenta, por exemplo, que a química que xa estudiei eu. Eu estudiei farmacia e prácticamente os laboratorios, evidentemente, tiñamos máis instrumentais, pero o laboratorio básico era o mesmo. Por lo tanto, Lavoisier foi un momento importante en que a química deixou de ser unha, vamos a chamarlle, experiencia máis ou menos rudimentaria, a ser unha ciencia realmente constituída. E isto ocurriu precisamente nese tránsito do século XVIII ao século XIX, no momento en que Fernández Mariño era director xa dos balnearios de Caldas e Cuntis. E Fernández Mariño sabía moi ben o que era a nova química, sabía moi ben o que era a química pneumática. Non a podía aplicar porque evidentemente non tiña esa formación, pero intentou, e sobre todo tiña criterios científicos que é o radio suficiente para saber onde había que buscar. Non quero insistir moito máis xa, quero simplemente formular esta pincelada que lles acabo de poñer diante en función das análisis químicas que se fixeron, que foron promovidas e instigadas por Fernández Mariño. Pero tamén, antes de rematar, quixera decir que a ciencia, as grandes especialidades da ciencia, se fan modernas normalmente por alguna teoría singular, alguna teoría que define o que lle chamamos o paradigma desta ciencia. Newton foi o que fixo a física moderna. Darwin foi o que fixo a bioloxía moderna. Lavoisier foi o que fixo a química moderna. Pois ben, cada unha destas especialidades se visualiza, a xente as ve, as coñece por unha serie de feitos determinados. Probablemente Newton, o cosmos que imaginou Newton, ese cosmos en equilibrio pola gravidade, sexa a imaxe que chegou ao común dos mortais. A bioloxía, pois tamén tuvo as teorías da evolución. A química, para min, a química visualizouse fundamentalmente, fíxose explícita nas análisis das augas, nos novos análisis das augas, porque aí víase perfectamente como estas novas teorías se aplicaban e servían para algo fundamental. Pois ben, creo que non me exagero cando digo que estas análisis de augas de Caldas e de Cuntis que fixo Antonio Casares foi o momento en que a química se visualizou, fixos explícitas en Galicia. Evidentemente, o executor foi Antonio Casares, pero o promotor, o que estaba detrás, o que estaba inspirando este cambio fundamental, era Fernández Mariño. Nada menos e nada máis. Moitas gracias.